Ola, boas noites e benvidos unha noite máis á conversa. Nesta ocasión será con Montse Fajardo. Montse Fajardo é xornalista e tamén escritora. Publicou o seu primeiro libro o ano pasado, no Brán, un libro moi interesante que conta a historia de mulleres cunha vida intensísima. O libro chámase Matriarcas, para falar del, para falar do xornalismo, para falar da escritura e dos seus sentires, temos a Montse Fajardo, como lles digo. Boas noites, Montse. Boas noites. Que tal? Ben? Ben, todo moi ben, moitas gracias por convidarnos. No, gracias a ti por vir, porque ademais é un placer e estou seguro que tes cosas moi interesantes que dicir. Inda que despois falaremos da tua traxectoria persoal e profesional, empecemos por o libro Matriarcas. Matriarcas, eu desde logo, cando lín, pareceume un libro desos que non é fácil atopar, escrito con unha linguaxe sinxela, pero que chega ao corazón, porque contas historias tremendas de mulleres que loitaron moitísimo, non? Fálanos un pouco de Matriarcas. Pois sí, efectivamente, como dice Matriarcas, se recolle 10 biografías de 10 mulleres galegas na súa meirande parte de mulleres anónimas, mulleres do común, que, bueno, por un pouco por outra modidade, pois están a maioría moi marcadas pola posguerra civil, non? A máis nova é a coñecida xornalista Tareixa Navaza e a maior é Delia Núñez, que acaba de cumplir 104 anos, unha parteira de Moraña. Entón, a maioría xa superaron esa barrera dos 80 anos, entón están pois eso, moi marcadas por ese conflito que foi a guerra civil, a posguerra, moi marcadas pola fame, moi marcadas pola represión. Matriarcas intentou contar esa parte da historia, consciente que nunca sale na historia, ¿no? Pero que evidentemente aparece, ¿no? Xente do común que, bueno, que sufriu aquela terrible época. E ademais dices que non saen na historia, pero realmente eu penso que quenes fan a historia son realmente as xentes do común, non sempre. A historia a veces quedase nos persoeiros moi importantes, moi relevantes, que ocupan cargos, digamos, para facer o pareado, moi rimbombantes, non? E, sin embargo, a xente que loita día a día é quen ten historias que conforman a historia, importante con mayúscula, non? Claro, eu intentei un pouco recuperar esas historias que todos escoitamos de nenos ou das nosas aboas, das nosas veciñas. Eu sempre digo que as 10 mulleres que están en Matriarcas tiñan que estar, pero que podería estar en Matriarcas calquera das nosas nais, calquera das nosas aboas, da nosa veciña de al lado, que ten certa idade, que seguro que todos as persoas que leen Matriarcas encontran un anaquiño que din, isto é parecido que lle pasou a miña tía, ou que lle pasou a irmán do meu home, a que lle pasou... Son historias do común, pero penso que son a verdadeira historia de Galiza, pois a fixeron que penso eu non xentes do común. Sí, tanto. O que pasa, sí que é verdade que no teu libro, que eu lín a finais xa do ano pasado, é un libro no que se ve, contas historias nas que houbo moito sufrimento e moito afán de superación, verdade? Fálanos das cousas que máis se chegaron a ti, a teu corazón, do que falaches con estas mulleres. A verdade é que cada unha delas teñen algo que te toca o corazón. Eu sempre digo, cando vamos agora a institutos a falar de Matriarcas ou a actos, sempre digo que o único desexo que teño eu, unha vez rematado Matriarcas, é que o lector se emocione, porque efectivamente non pretende ser un recopilatorio de anécdotas, sino máis ben como era o sentir delas, cando iban pasando as cousas. Entón, hai varios episodios que me emocionaron, dende Gloria, que era unha mariñeira de Ribeira, dende ben nova, con 6 aniños, pois se tivo que ocupar casi da súa casa. Hai un episodio que ela fai o caldo subida a unha banquetiña, pois iso, con 6 anos, e o seu pai acamado dende a cama, dicindo non te acerques moito que te podes queimar, esa historia dunha nena que hoxe vemos de 6 anos, pois xa ocupándose, sendo ama de casa casi. Dende esos pequenos detalles da vida cotidiana ata os grandes sufrimentos que puideron padecer mulleres como Amalita, que lle morre o seu irmán asasinado. Amalita... Amalia Limeres. Limeres. De onde é? Amalia Limeres é de Vilagarcía. O seu irmán morre nunha casa de Zamar, que lle prenden lume os falanxistas, porque, estaba escapado no monte, ela queda desde moi nena, os seus pais os encarcelan e queda desde moi nena sola na casa, non? Pasa de ser a máis nova dunha familia numerosa a quedar soa, porque os seus pais están encarcelados, os dous dos seus irmáns morren, as súas irmáns están emigradas e queda soa. Ou historias como a de Carmen, que está dormindo carón da cama dos seus pais, cando chegan a buscar ao seu pai e o matan, a súa nai atopa o cadáver con
tiro na cabeza e volvese tola a encerran en Conxo, non? Entón, ela queda soa tamén, ten que traballar de moi nena. Hai historias moi duras e moi dramáticas de momentos comuns, pero tamén penso que hai historias do común que lle pasaron a moitas mulleres desa xeración, non? Historias de traballo, de nenas que teñen que mentir sobre a súa idade para empezar a traballar na conserva, e que empezan con 11 aniños dicindo que teñen 14, e que pasan toda a súa vida na conserva, que fan moitos traballos para poder salir adiante, viúvas de vivos, mulleres que se quedan na casa mentre o seu home está embarcado. Esa un pouco as historias do común que se contan no libro. Ahora que falas de eso, ademais, ese sufrimento existente que se trasluce de todas as mulleres que aparecen, bueno, de todas non, pero a maioría, sí, das 10 que aparecen hai unha porcentaxe moi elevada que transmites esos malos momentos que pasaron, e digo, agora que sempre falamos de crise e do mal que estamos a pasar, realmente eu penso que cando escoitabas a elas dices, somos uns privilexiados, non, ao lado do que pasaron estas mulleres. Sí, home, son cosas moi duras, non? Pero eu sempre digo tamén nos institutos que cando eu empezo a escribir matriarcas, cando empezo a documentarme para escribir matriarcas, al ano 2008, máis ou menos, 2009, penso que vai ser unha historia polo pasado, que vamos a vivir cousas que quedaron moi atrás, que hoy parecen impensables, ou se parecen impensables, como pois eso, que hubiera nenos que pasaban fame, que hubiera familias que non tiveran donde vivir, ahora sempre digo que me está preocupando un pouco que empezo a ver nos periódicos, na actualidade, fragmentos que ben poderían haberlle pasado as miñas matriarcas, non? Entón tamén penso que me gustaría que este libro tamén servise como chamada de atención de que elas eran nenas ata ahora, estas últimas 7 décadas, se avanzou moito en dereitos que esperemos que non estemos perdendo, non? Porque cando se falaba de fame e tal, parecían tempos moi pasados e agora pois dá un pouco de medo ver que hai familias que están pasándolo realmente mal. Entón espero que sí, que evidentemente, como ti dis, que aquel horror que non se volva a repetir nin nada parecido. Por asomo. Agardemos que se xa, e desde logo en eso temos todos moito que facer, non? Moito que aportar, non? Os gobernantes, coas súas medidas políticas, eu penso que poden contribuir, pero a sociedade en xeral tamén pode axudar, non? A que haxa un estilo de vida mellor, non? Claro, efectivamente, sempre digo que temos que ponernos un pouco as pilas porque elas loitaron moitísimo para dereitos, non? Que non podemos, creo que, dar pasos atrás. Realmente, que te levou a escribir matriarcas? Eu lín no limiar, lembrome que dicías que o verme que se meteu ese verme de contar historias de persoas así maiores con problemas e tal, era a túa avoa, porque era unha muller, non sei se a túa avoa materna ou paterna, non lembro se paterna, porque era unha muller que lle gustaba moito a transmisión oral, non? Foi eso realmente o que te motivou ou non, ou foron outras cousas? Home, eu penso que ese xermen quedou aí, non? Eu recordo sendo moi pequena, tendo 9 ou 10 anos, miña abuela Pepita, que era, como digo, además me parece que é moi gráfico, porque miña avó era estibadora do sal, que era as mulleres que levaban a carga dende o porto, un traballo duro, dende o porto ata os almacéns de sal do porto de Vilagarcía. Que o levaban encima da súa cabeza. Encima da cabeza, sí, ou encima dos hombros, pero normalmente encima da cabeza. Entón é unha profesión que logo, que naquel momento era predominantemente femenina e que logo se foi masculinizando, quizáis porque era mellor, se pedía máis forza e as mulleres, non? Pois, cando non tiveron tanta necesidade, o foron deixando. Pero a miña avoa traballaba neso, era estibadora de sal e carretaba, non? A miña nai sendo nena, as miñas tías decían que lle axudaban co carretar sal. E miña avoa, supoño que como todas as avoas, dos que temos unha idade, pois lle gustaba moito contar historias, te contaba sempre, pois eso, as historias das veciñas, ela sempre me contaba un episodio que a marcara moito, que contaba unha veciña dela, non? De que tivera escondido ao seu fillo na guerra, e que unha outra veciña o delatara e o levaran preso e o mataran, non? E miña avoa sempre contaba, esa historia repetía unha e outra vez, contaba a historia do veciño. A min sempre, claro, cando nos anos 80 que te conten que unha persona, que chegaba alguén a unha casa, levábase a un home, o mataba e non pasaba nada, te chamaba poderosamente a atención, non? Sempre foi un episodio, esa guerra civil, a represión, que me deixou aí como moita intriga sí, que me impresionaba e que sempre quixen saber máis. Entón, ese primeiro xermen o deixou a miña abuela contándome esas historias da guerra. E despois, tamén como conto no limiar, pois coñecín a Carmen Meaños, que é unha das miñas matriarcas, e dixen, esta historia ten que quedar aí para sempre, para que alguén dentro de décadas abra o libro e
e volva a saber o que lle pasou a Carmen. Reflexione, non? En torno, a través dos testimonios desa etapa de tanta dureza, como decimos, non? Da posguerra. Teu avó tamén, foi un destacado militante anarquista, non? Da CNT. Bueno, non era un destacado militante, non, era un mariñeiro simplemente. Meu avó era un mariñeiro, estaba embarcado, e meu avó era unha desas viúvas de vivos que tanto había entón, non? Que ele estaba embarcado, entón ela pois estaba na casa, que tivo 5 fillos, non? E sacaba adiante aos fillos. Meu avó estaba embarcado, pero miña abuela sempre, porque sabemos que a represión máis en Galicia durou máis ao lado do 39, entón ela sempre di que tiña moito, cada vez que escoitaba pasos no vieiro de Rabella, que era onde vivía ela a principios dos anos 40, que seguía tendo temor, aínda que xa había menos paseos e tal, a que algunha vez foran a buscar ao meu avó, porque simplemente estaba afiliado a CNT, pero claro, en aquel momento ser afiliado a CNT algúns lles costara a vida, entón ela sempre tiña medo. Sempre tiña esa cousa, cando ia a pasos, sempre lle quedaba esa cousa de que esta vez foran a por el, non? Porque xa foran a por algún veciño, entón decía, esta vez veñen a por el, e que vivía con ese temor, non? O sea, se sobresaltaba, non? Claro, ela decía que sempre que escoitaba os pasos, as botas, no viero de Rabella, decían, esta vez virán a por min, virán a por nós, e tal, non? E, bueno, todos coñecemos as historias das chamadas da porta, non? Entón, ela vivía eso, contaba esa, pero sí que o contaba, porque sobre todo, bueno, sempre souben, non? Pero cando empecé a recuperar estas historias de matriarca, salía moito a historia de na miña casa, non se falaba destas cousas, non? Claro, eu, cando falaba con miña abuela, eran, pois, os anos 80, e xa se podía falar de case todo, e miña abuela falaba moito desa etapa e me meteu aí o gusaniño de que pasou, non? A parte desta veciña da abuela, que máis, non? Aí foi un pouco xerme. Supoño que foi moito traballo facer este libro, pero ao mesmo tempo foi moito disfrute para ti, non? Incluso, eu non fai moito, nunha ocasión, asistín a unha presentación donde unha das protagonistas, Delia, de que falábamos agora, Delia Núñez, non? Delia Núñez, que che daba un consejo, unha muller, podes falarte un pouco máis dela, que xa supera, é centenaria, ten 104 anos, que traballou hasta os 96, non? Pero che daba un consello, non? Para vivir tanto, que esencialmente había que, bueno, conta o ti mellor. Sí, bueno, Delia efectivamente é a maior das miñas matriarcas, cumpliu o pasado mes de abril 104 anos. Como dis, este libro me deu moitas alegrías, non? Unha das máis grandes é que xa chegas á casa delas, xa case como perico pola súa casa, como suele decir o dito, non? Entón, eu despois de terminar a entrevista con ela, pois volvín á súa casa, e estábamos de café algunha vez e tal, e un día lle dixen que me diera o truco para vivir máis de 100 anos, non? Delia criouse sen pai, tivo dous fillos, dúas fillas sen ter marido, entón ela me decía que ela pensaba que para vivir ben e vivir tantos anos, había que ela non lle gustaba nada madrugar, eso que madrugou moito durante toda a súa vida, por temas laborais, pero decía que ela non lle gustaba nada madrugar, a hora de feito que hora que poda, levantas ás 12 e tal, e me decía que o gran truco para vivir tantos anos era ter fillos, pero non ter home. Entón, pois, non sei, ela me decía, non? Que o truco dela foi que tivo fillos, que disfrutou desa parte. Ter fillos, perdona que tienes que nombrar, ter fillos, non ter home e dormir moito. E dormir moito, sí. Non e logo, madrugar. botarlle unhas gotiñas ao café tamén, que contaban outro día na presentación que lle botaba sempre unhas gotiñas ao café. Entón, pois, eran os 3 trucos que daba ela para vivir 104. Ela, dende logo, lle vai moi ben. E unha muller que traballou hasta os 96 anos. Dende os 8 ou 9 que empezou como se conta no libro, empezou a cuidar aos seus sobriños porque a súa tía morreu no parto da máis pequena, entón ela ten que ir a empezar a cuidar, e xa empezou dende pequena pois a cuidar o agro, despois se fixo parteira, é a parteira máis célebre de Moraña, pero eso empezou con 8 aniños, non a traballar e traballou hasta os 96. O sea, que por os moitos que traballou ela xa pode compensar para algúns con isto de que queren incrementar a xubilación hasta os 70 anos, ese anteproyecto que anda a traballarse por aí, con exemplos como ela, poderíamos outros moitos xubilarnos aos 50, non? Sí, aos 45, eu penso que xa compensábamos. Monse, unha cousa, o título de Matriarcas, eu supoño que tamén o dedicaches, e non sei se estou equivocado ou non, por o fito de que en Galicia realmente o matriarcado viviuse dun xeito especial en parte por o que dicías ti antes, de que moitos homes estaban embarcados, moitos homes da posguerra fuxidos, todo eso contribuiu a que o matriarcado fora tuvese máis presencia, máis forza tal vez en Galicia que no resto de outras partes do Estado?
Claro, sempre digo que sempre se di que Galicia é moi matriarcal, non? Pero eu penso que foi máis matriarcal que nunca nesa época de posguerra. E non sempre matizo que non matriarcal porque nos deran as mulleres un papel predominante na sociedade que casi non nos deixan moito agora, o sea que menos na posguerra. Digo matriarcal porque efectivamente as mulleres se veían obligadas a levar o peso da sociedade. Eu sempre, como digo no limiar, non? Como a miña abuela levaba o peso do sal da vida nos ombros, pois elas levaban o peso tamén do sal das súas vidas, porque moitos homes estaban fusidos, estaban embarcados, ou simplemente as economías familiares eran tan precarias que era preciso que os dous membros da parella traballasen. Sí. Entón, elas tiñan que traballar, aparte, claro, non había, o contan moi ben as miñas mulleres que traballaron na conserva, non había horario, non había día festivo, entón había que traballar moi duro, había que criar os fillos, que daquela, pois, a maior parte das mulleres tiñan 4 ou 5 fillos, cando non 7 como Rosario, como outras miñas matriarcas, entón tiñan que ter esa labor de nai, de esposa, de ama de casa, de traballar fora, eran unhas... E a sociedade, eu penso que tiraba moito dese doble traballo feminino normalmente precario para salir adiante, non? Esa economía tan famélica de posguerra. Por eso digo que era moi matriarcal Galicia, porque as mulleres traballaban moi duro para sacar a sociedade adiante, penso eu. Que hoxe en día xa non tanto, entón. Non se día tamén, claro que sí, moitísimo. Líbreme Dios de decir o contrario, pero sí que naquela época, eso, como ben decías, moitos homes morreran, ou estaban fusidos, ou estaban embarcados, non? E a presencia femenina, como falábamos antes, en ámbitos a mellor como a estiva, que agora en Vila García non hai mulleres estivadoras, non? Ou hai outros ámbitos que elas estaban moi presentes, non? Sí, sí, sí. Non nos de poder, nin nos de... pero como moito había algunha mestra ou así, no... Xa. Na oficina, pero en poucas. As demais estaban en traballo moi do agro, moi do mar, ou moi de forza. Sí, sí. Ti tes unha especial sensibilidade polas persoas maiores, non? Pregunto. Sí, es que a mí encántame, cando os outros din, xa está o abuelo coas historias, a mí encántame as historias do abuelo. Cada vez que hai alguén un pouco maior, tirolle da lingua, porque me parece moi interesante todo o que contan. Esas historias de vida parecen interesantísimas. E unha persoa como ti que ten tanta sensibilidade polas persoas maiores, que opinas, é dicir, do rexeitamento, do abandono que hai, sobre todo nos últimos anos? Notouse un cambio sociolóxico neste país, antes había unha implicación familiar maior, de cuidalos moito, de mimalos, e a diferencia do que pasa, eu digo sempre, nos países máis subdesenvolvidos, especialmente no continente africano, nos países latinoamericanos, onde nas tribus dos indígenas hai un respeto sempre polo maior, é como un pozo de sabiduría. Aquí, sin embargo, parece que os apartamos hasta que os necesitamos, non? Que opinas ti? Claro, hombre, non son quen de xulgar a ninguén, non supoño que haberá xente que se vese obligada ou millor a, pois non sei, a ter os seus maiores nunha residencia ou a telos... Sí, pero falo, non falo de casos particulares, conceptualmente. Claro, a min sempre na miña familia sempre se inculcou moito respeto aos maiores, non? Esa figura que decías ti da abuela sempre era, non? A matriarca da familia, tanto nunha parte como na outra, pero sí penso que o camiño correcto é o que te decías, non? De ver nos maiores ese pozo de sabiduría, a experiencia é un grado, home, todos algunha vez dixemos, mamá, que pesada con isto, todos fixemos algunha vez, non? Pero eu sí que penso que os maiores, para min sí que son un pozo onde ir a encontrar. E logo, aparte, normalmente teñen moita gracia contando as cousas, ademais de que poda ser todo un aprendizaxe, enriquecedor. Aparte que teñen moita gracia contando, cantando. Veíamos outro día, como ti decías, nese acto de cumpleanos de Delia, como con 104 anos arrincouse a cantar, non? A petición da alcaldesa de Moraña, e dixo, canta algo, e puxose a cantar con 104. Sempre teñen moita gracia, conversar con eles sempre, aparte de ser enriquecedor, sempre é un placer, sempre é moi divertido, non? Sí. Bueno, falando de outras cousas tamén da tua vida, non? Non solamente foi escribir Matriarcas, ti eres licenciada en Ciencias Políticas e da Administración, e posteriormente fixeches un máster en Dereito das Administracións e Institucións Públicas, se non me lembro mal, non? Pero te adicaches, nunca te dedicaches tanto ao estudio da política, non traballaches como politóloga, sino que traballaches como xornalista. Como foi eso? Por qué? Por que esa vocación cando non é a tua formación? E ademais penso que empezaches xa prácticamente
ao rematar a carreira, ou non sei se incluso antes, non? Pois foi un pouco de casualidade. Eu sempre quixen ser xornalista, o sea, teño esa paixón pola... Sempre me gustou moito o tema do xornalismo, pero cando eu empecé a estudiar, pois había moi poucas plazas de xornalismo, e logo sí que houve plaza, pero xa cando houve plaza de xornalismo eu levaba uns meses xa en políticas e xa tiño gusanillo, porque a política encántame tamén, gustame moitísimo. Entón, pois, pero tiña aquel cousa de sempre me gustou moito escribir, me gusta moito falar, como se ve, contar cousas. Pero falas ben. Entón, bueno, falo moito, iso é verdade. Entón, pois, cando empecé, efectivamente, estaba aínda estudiando, empecé a traballar nunha empresa que organizaba congresos, e teñamos un jefe de prensa, entón o jefe de prensa empecé a dicir, faime aquí 4 líneas para despois eu desarrollar e tal, e me empecé a dicir, ti tes, non se te dá, el decía, non se te dá mal isto de escribir e tal. Entón, el traballaba nun medio, no Salnés Iradella, que era un periódico comarcal. Entón, pois, me di que empecé a facer algunha colaboración, empecé a colaborar con eles, e de aí xa, pois nada, empecé a traballar con eles, e de aí xa, pois, me chama Faro de Vigo, estou casi unha década no Faro de Vigo como xornalista en Arousa, xa que tamén o xornalismo tamén é como unha especie de droga, non? Saberás, o sea, que unha vez que te metes xa, pois encántate contar noticias e xa non o deixas de facer nunca, aínda que nunha rama ou outra, porque ao final Matriarcas tamén ten un pouco, non hai que me dedico, que ten unha lenguaxe moi periodística, moi xornalística, non? E, bueno, unha vez que tes un gusanillo xa, difícil deixalo. Sí, pois non o abandones. Pero como unha persoa que fixo un máster en Dereito, decimos, das administracións e institucións públicas, que análise faz ti cando hoxe en día vemos que desde os gobernos se está falando continuamente de austeridade, se están facendo moitos recortes, se lle está pedindo á xente que se aprete o cinto como nunca, falabas antes de esos problemas que empeza a haber, incluso da fame, en casos de algunhas familias. Non pensas que hai excesivos gastos suntuarios hoxe en día, a pesar de que se fale tanto de austeridade, e que os recortes non se fan donde se tiñan que facer, que o mellor é na propia estrutura da administración? Cal é a tua opinión ao respecto? Claro, cando se fala de austeridade dá moito medo, non? E cando se fala de austeridade no sector público tamén, porque efectivamente, evidentemente, calquera cidadán de a pé, non como politóloga, sino como cidadán de a pé, todos sabemos que a estrutura administrativa non que é demasiado complexa, que evidentemente hai donde recortar, non? Pero a veces dá un pouco de medo cando penso que esta crise, me dá a sensación a min de que esta crise está servindo a moitos de excusa para empezar a recortar por donde penso que menos hai que recortar, non? Pois, por exemplo, en sanidade, por exemplo, en educación, e incluso non estou moi a favor, por exemplo, na miña opinión, de todo que se poña a recortar por exemplo, no número de parlamentarios ou no número de representantes directos da cidadanía. Penso que hai cargos, todos coñecemos, cargos de confianza política, cargos intermedios, que ao mellor podería ser, que non elixe o cidadán, que ao mellor podería ser menos drástico, menos recorte, todo o que sona recorte democrático, en principio dame medo, penso que ten que estudiarse moi ben. E logo, pois, ao mellor se fala de recortes en municipios, que eu penso que a administración máis cercana ao cidadán, que máis lle pode resolver un problema en determinado momento, ao mellor eu penso que hai que replantearse a necesidade das deputacións, ou polo menos un cambio o seu papel, ou, por exemplo, darlle unha volta ao Senado, ou non, sin que sigues, que tamén unha Cámara, evidentemente, de representación, pero de representación territorial, que ao mellor non está xogando o seu papel. Entón, penso que hai que debatilo con sentidiño e, sobre todo, para mí, moi importante, ter moito cuidado con todo o que significa recortar no público e ter moitísimo cuidado con todo o que significa recortar en dereitos e en democracia. No meu penso que hai moito que recortar ao redor e que, mentras todo eso do redor non se recorte, non podemos empezar a atacar o núcleo duro da democracia. Pois interesantes reflexións, Monse, a ver se tes a oportunidade de escribir algún libro nese eido, falaríamos del, e se non falas del, poderemos quedar noutra ocasión para facelo. Solo por último, haberá unha segunda parte de Matriarcas? Pois non sei se de Matriarcas, pero que escribiré algo máis, seguro que sí, porque agora estou tan contenta coa boa acollida que tivo este libro que teño moitísimas ganas de empezar a escribir outro. De feito, xa estou facendo unha recollida de datos e penso que haberá un segundo, espero que haberá un segundo libro de Monse Fajardo, espero que sí.
pois cando así sexa, volveremos a falar contigo se o tes a ben. Moitas gracias, encantadísima, cando que irades. Bueno, gracias a ti. Gracias. A todos vostedes tamén, moitas gracias por compartir esta conversa con unha muller tan interesante como Montse Fajardo. Así que, nada, só lles digo que nos vemos mañá, se lles parece ben. Cando se vayan a cama, xa saben, por favor, teñan uns felices e dulces sonos, porque sempre debemos soñar.